Hola, boa tarde, estamos na Praza Maior do Carballiño coa iniciativa da Fruit Truck de Amoras, unha froitería daqui da vila, e sendo unha iniciativa benéfica, pois é algo estupendo e maravilloso. Ten música para divertirse e tamén contemplou Ana e as súas compañeras de traballo, as súas empregadas, contemplaron tamén que os pequenos se puderan divertir e a Espadi se axudou para que eso se pudera facer. Tedes un pinchiño de froita, eu escollín só fresas, pero pode ser variada e tamén batido. Está saborosa, está fresquiña e ca calor que peta, a verdade é que se agradece. E como iniciativa de alguén que é de aquí da comarca, pois estupendo e maravilloso, porque sempre hai que apoiar o comercio local. Concretamente, como dixen, son fotógrafo, estou aquí cun fotocall interactivo. E neste fotocall, o que ten de particular é que calquera persoa que pase polo fotocall se fai unha foto e a través dun pequeno rexistro moi sinxelo, despois calquera foto na que saia durante o evento lle vai chegar de forma persoal o seu enderezo electrónico. E como podes ver, pois neste evento temos xogos populares, está Buen Impact Solidario, está Amoras, estamos fotógrafo, están ali os DJs e vos animo a que participedes máis neste tipo de eventos, xa que recaudan fondos para os máis necesitados. Estamos aquí en Carballiño presentando a Fruit Truck de Amoras. Podedes atopar vasiños de froita fresca donde hai fresa, uva, melón, sandía, piña. Por un donativo vos levades un vasiño para comer e tamén facemos un batido especial Amoras. Esta idea ocurriusonos porque víamos que a demanda era bastante alta de comer a froita fresca xa así picadiña. E estuvemos onde hoxe, fai bastante calor e ao principio da tarde está tranquiliño, pero logo a última hora temos bastante xente.